Remata un ano que na cultura galega tivo o nome de Manuel María. Cada día de emisión, os versos do poeta chairego acompañáronnos no Telenovas, grazas a unha iniciativa en colaboración coa Biblioteca do IES Lama das Quendas. Alfonso Ferro foi a faciana non visible que estivo detrás de todo este gran traballo cultural, social e literario que achegou ás nosas pantallas a moitísimos veciños de Chantada e arredores. É unha experiencia moi boa, moi positiva. Eu considero, nun principio non contábamos que iba a ter esta aceptación, igual non chegábamos a conseguir un poema para cada día e ao final pois cubriuse con creces. Xurdiu no momento en que se adicaba as letras galegas a Manuel María, pois pensamos, dicir, bueno, é un poeta que ten moita obra, o sea, que nos daría para poñer unha cada día, incluso tres ou catro cada día. Entón, pois dixamos, bueno, pois vamos a animarnos e a ver si conseguimos, pedimos a colaboración a Tele20 para emitir esos poemas grabados, moi ben. Un total de 222 recitadores e lectores de poemas por un día e outras tantas poesías da extensa obra de Manuel María na voz de persoas de todos os sectores e idades. Incluso de outras vilas, porque tivemos a colaboración do Colexio de Ferreira de Pantón, tamén tivemos colaboración de xente que veu de fora, incluso temos algún poema grabado por arxentinos, poemas de xente que está en Pontevedra, o sea, ben. Esta iniciativa serviu probablemente para chegar a obra de Manuel María moita xente que non a coñecía, non? Sí, desde logo, moita xente que despois de ler o poema, pues, me dixo que acababa de coñecer un poeta que descoñecía completamente. E bon, no senso de dar a coñecer un poeta, pero eu creo que tamén de achegar un pouco a poesía a xente que normalmente pois é algo que non suele gustar a xente. Foron meses de traballo nos que fundamentalmente Alfonso, e dende a súa casa e biblioteca, desgranou parte da obra do escritor. Quizás o máis bonito pois o ver que xente que aparecía por ali pola biblioteca preguntando por que tiña que facer para gravar o poema, pois quizás eso sea o máis bonito. Pola parte que nos tocou dende esta casa, expresar o noso agradecemento e prazer en participar dunha acción cultural e ao mesmo tempo social que dá sentido á nosa función. Eu tamén quería agradecer pois, a toda esta xente que participou, que lendo os seus poemas, darles as gracias por colaborar nesta iniciativa.